Dalle unha volta á feira, ese é o lema da 12ª edición de Culturgal. O maior evento de cultura de toda Galicia regresará a vindeira fin de semana a Pontevedra, con 130 stands e con case 140 actividades programadas. Ademais, a tecnoloxía xogará este ano un papel fundamental no evento. Estreamos no 2019 un espazo no que mostrar as infinitas posibilidades do desenvolvemento e aproveitamento da tecnoloxía nos produtos e nos servicios culturais. Este espazo de cultura interactiva quere axudar a visibilizar o traballo que se realiza en Galicia nun campo que incide nos aspectos lúdicos, divulgativos e didáctico. Entón, con esta incorporación, tamén queremos avanzar no ocio digital como un avance do fenómeno digital onde os individuos interactúan entre sí e co medio. Este espacio está realizado en colaboración ca Asociación Galega de Videoxogos, videoxogo.gal, e contaremos con empresas de realidade virtual e realidade aumentada. Culturgal contará este ano con 5 zonas diferenciadas: a infantil, o foro, a carpa, o libro e o cinema. Ademais, nesta edición tampouco faltará o espazo de arte contemporánea e a área gastronómica. Polos escenarios pasarán artistas como Miguel Anxo Prado, Ledicia Costas ou Oliver Lasse. O colofón o porá a banda Marful, acompañada da artista Sabela Ramil. Con toda esta programación, Pontevedra volverá a converterse nun referente da cultura galega. Pontevedra, como ben sabedes, é un referente a nivel modelo de cidade, pero o modelo de cidade en sí mesmo non tería ningún valor se eso non estuvera cheo de actividade, e para nós a actividade principal para encher a cidade, todos os seus contenedores, tanto de fora como de dentro, é a cultura. E así o vimos demostrando durante todos estes anos, e ademais podemos decir que tamén creo que en eventos culturais tamén somos bastante eficaces e somos bastante referentes, non? A Xunta de Galicia e a Deputación de Pontevedra estarán presentes nesta 12ª edición de Culturgal. Na presentación do evento, tanto Jacobo Sutil como Carmela Silva destacaron a importancia de inverter en cultura. Agora mesmo hai 35.000 empregos en Galicia, somos a 5ª comunidade autónoma de España con máis empregados no sector cultural, que son o 3,2% do emprego total en Galicia, nun incremento nos últimos anos de 11,2%. Estes datos son moi importantes porque, aparte do seu aspecto máis social, o sector cultural é un sector industrial tamén. Vai haber 40 concellos que da man da Deputación van a participar no Culturgal. Na anterior edición foron 20, agora 40. O noso obxectivo é que participen 59, xa que Pontevedra participa como gran concello xa co seu propia presencia, e, polo tanto, nos queremos que todos os concellos teñan aquí moita presencia no Culturgal, porque temos moito que amosar en cada un dos concellos. Culturgal abrirá as súas portas o venres 29 ás 10 da mañá. As entradas serán de 3 euros para os adultos e de 2 para os menores de 14 anos. Os bonos para os 3 días serán de 5 e 3 euros, respectivamente.